Multitudinaria concentración no Grove en repulsa polo falecemento de Andrés Rico logo de sufrir unha agresión nun partido de balonmán en Vilalonga. A Corporación Municipal ao completo encabezou un minuto de silencio. O acto tamén asistiron o alcalde e concelleiros de Sanxenxo e tamén o presidente da Federación Galega de Balonmán. Todos fixeron un chamamento a reflexionar sobre o acontecido e o incremento da violencia no deporte. Que tal, saudos? Prospera a moción de censura en Outes. Francisco Calo é o novo alcalde deste municipio logo de prosperar a moción de censura contra o xa exrexedor Manuel González. No pleno celebrado esta mañá vivíronse momentos de gran tensión, especialmente durante a intervención do concelleiro do Partido Socialista Tránsfuga, Tono Camaño. Tras tomar posesión como novo alcalde, Calo comprometeuse a traballar pola prosperidade de Outes baixo os principios, dixo, de transparencia e diálogo co resto das forzas. Máis fondos pro plan extra da Deputación de Pontevedra. O Goberno provincial ampliará o orzamento ata os 38 millóns de euros. Unha modificación de crédito permitirá incorporar 2,8 millóns máis. Deste xeito, poderán financiarse os 59 proxectos presentados polos concellos pontevedreses. Luz verde, o proxecto de trazado da primeira fase de conversión do corredor Brión-Noia en autovía. O Consello da Xunta, na súa reunión desta semana, aprobaba esta actuación que suporá un investimento de 29 millóns de euros. O proxecto, nesta primeira fase, vaise executar nun treito de 10 kilómetros. En Cambados este venres darase visibilidade ás enfermidades raras. Por iniciativa de Galiciame, coa colaboración do Concello, organizarase un acto para conmemorar o Día Mundial das Enfermidades Raras. Ás 12 do mediodía pintarase un mural deseñado para a ocasión co obxectivo de poñelo foco sobre estas patoloxías e achegalas tamén á sociedade. E Rianxo quere revitalizar o seu Museo do Mar. O Concello vai rehabilitar esas instalacións cun investimento de 250.000 euros. Trátase dun dos principais atractivos turísticos da vila e da comarca do Barbanza. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos con esa concentración multitudinaria en lembranza de Andrés Rico. Multitudinaria concentración no Grove en repulsa polo falecemento de Andrés Rico logo de sufrir unha agresión nun partido de balonmán en Vilalonga. A Corporación Municipal ao completo encabezou un minuto de silencio. O acto tamén asistiron o alcalde e concelleiros de Sanxenxo e tamén representantes da Federación Galega de Balonmán. Todos fixeron un chamamento a reflexionar sobre o acontecido e tamén sobre o incremento da violencia no deporte. Centos e centos de persoas participaron na concentración de repulsa contra a violencia celebrada este martes no Grove. Unha convocatoria que a vila acudiu en masa logo do falecemento de Andrés Rico, de 68 anos, logo de ter sufrido unha agresión hai 2 meses nun partido de balonmán feminino da categoría cadete entre o Rasoeiro e o Sanxenxo, que estaba a arbitrar o seu neto. Foi agredido por un seareiro do Rasoeiro logo de pedirlle que deixase de insultar o árbitro. Era un home pacífico, non se metía con nadie, era o home máis tranquilo, paseaba por toda a calle 14, por aí, e xa digo, foi unha pena moi grande e o pueblo sinteuno. É triste que no tempo que estamos, nun partido de críos, que pasen estas cousas, vale? Que che salga un familiar da casa, sano, e que agora que aparezca así, isto non hai dereito, ten que facer xusticia. Que a día de hoxe pase un acto de violencia desta escala, pois deixa moito que desexar e que quizá todos temos moito que aprender. A Corporación Meca ao completo encabezou un minuto de silencio que se sumaron tamén o alcalde de Sanxenxo e varios concelleiros porque os feitos tiveron lugar naquel municipio. O alcalde do Grove, familiar próximo da víctima, agradeceu a resposta masiva da veciñanza e convidou a toda a sociedade a reflexionar sobre o acontecido. Creo que es el momento de abrir una reflexión conjunta a la sociedad en el término de ¿qué sociedad estamos construyendo si alguien no puede ir libremente a un partido de balonmán un domingo por la mañana sin que acabe como a Cabanderas?
Creo que hay mucha tensión en la sociedad, creo que los políticos somos los primeros que tenemos que reflexionar. Este lenguaje que a veces utilizamos en términos prácticamente bélicos, del enemigo, del oponente, del contrincante. Tamén participaron nesta concentración representantes da Federación Galega de Balonmán. Creen que estes feitos teñen que marcar un punto de inflexión a respecto da violencia no deporte. Creo que hai anos, non, que debíamos facer esta reflexión. Nós estamos preocupados dende hai moito tempo por como evolucionan os acontecementos en canto á violencia no noso deporte, que é o que nos compete. E, bueno, que é moi triste case que chegaba a este punto para pedir esta reflexión. E, bueno, creo que chegamos a un punto de inflexión que non pode seguir igual, non? Ao final non cabe outra que pararnos, pensar, ver hacia onde queremos ir. E din que xa levan tempo tomando medidas, en especial logo do acontecido en Vilalonga o pasado 15 de decembro. Con todo, explican que as actitudes violentas están a ser unha constante no deporte. Estas actitudes levamos tempo véndoas e denunciándoas. Entón, claro, a desgracia é que cheguemos a este punto como tema de Andrés. Estamos facendo todo o posible e levamos tempo tamén loitando e facendo moito por isto, por erradicar. O Grove viviu hoxe a primeira das 3 xornadas de loito decretadas no municipio. Na Casa do Concello, no Corgo, as bandeiras ondean a media asta, mentres que na tenda de deportes que rexentaba a víctima na céntrica rúa Castelao, a fachada encheuse de flores para lembrar a Andrés, traídas ata aquí por veciños e amigos que aínda non dan creto a este terrible desenlace. Imos xa coa nova política da xornada. Francisco Calo é o novo alcalde de Outes tras prosperar a moción de censura contra o xa exrexedor Manuel González. No pleno celebrado esta mañá vivíronse momentos de gran tensión, especialmente durante a intervención do concelleiro Tono Camaño. O Salón de Plenos de Outes quedou pequeno este mediodía para acoller o debate da moción de censura. Numerosos veciños, así como representantes dos partidos políticos, asistiron ao pleno no que se viviron momentos de gran tensión. O xa exalcalde Manuel González accedía á sala en medio dun sonoro aplauso, mentres que o edil socialista Tono Camaño foi recibido entre gritos de traidor. Tras a constitución da mesa de idade presidida pola edil popular Beatriz Molinos, tomou a palabra o candidato a alcalde para expoñer as razóns que motivaron a presentación da moción de censura. Non podemos pasar por alto que tamén é certo que a inestabilidade, a falta de entendemento do goberno tripartito que se concretou pasado 4 de febreiro xa se viña percibindo desde fai meses, observándose tensións entre os seus membros. Esta situación traduceuse nos últimos meses en empeorar aínda máis a xestión municipal que se estaba levando, con, entre outras cousas, as seguintes consecuencias: precaria atención aos veciños, ausencia de orzamento municipal, retrasos intolerables nos pagos a proveedores, tardanza no comenzo de execución de obras aprobadas, aldeas nun estado de abandono xeral. En fin, un largo etcétera de situacións non desesables. Motivos estes que o aínda alcalde cualificaba de burdas excusas para chegar ao poder a toda costa. Que son simples e burdas excusas, que só sirven para agochar os verdadeiros motivos da mesma. Ocupar o poder a toda costa o antes posible e apoiándose nun concelleiro que traiciona as súas siglas sen as cales non tería representación, e que traiciona o acordo asinado hai case 2 anos con BNG e Compromiso Outes por motivacións que só sabemos en parte, pero que todo o mundo intúe cales son. A realidade é que non hai ningunha razón de peso que justifique esta moción. Non pasou nada coa gravidade suficiente que se derivara da xestión do noso goberno que a poida justificar. O único, repito, son as ansias do candidato popular por ocupar canto antes a alcaldía apoiándose dun concelleiro tránsfuga e, se acaso, aproveitar a xestión que o noso goberno realizou nos últimos anos para tratar de apropiarse dela. Tamén o voceiro do BNG amosouse especialmente crítico cos promotores desta moción de censura, acusándoos de moverse únicamente por intereses económicos e persoais. Esta moción preséntana só por motivos económicos e persoais que aínda están por coñecer se é que algunha vez saen todos ao público. O interese do Partido Popular está claro: chegar ao goberno de Outes a calquera prezo, aínda que sexan mercando voluntades e abusando da norma. Hoxe, insisto, están a secuestrar o Concello de Outes. Fran Calo,
De verdade estás disposto a todo para chegar á alcaldía? Estás seguro que logo deste bochorno público unha das primeiras cousas que vas a facer é cometer prevaricación para cumplir o gusto e darlle salario e cargo a Antonio Camaño? Estás seguro? De verdade vos creedes as vosas proclamas de transparencia cando ainda non fixechades público siquera o voso pacto de goberno? Pola súa banda, Tono Camaño tentou xustificar o seu cambio de rumbo aludindo á falla de xestión do Executivo. Acusou o BNG de querer impoñer o seu criterio co beneplácito do alcalde. Problemas aquí? Non, home, non. Mentras se faga o que din os do BNG, todo vai ben. Saben cal é o problema real? Que o noso alcalde para unirse cos outros agora é malo. Por favor, para que esta delegación discurra coa tranquilidade que requiere, o público garde silencio. O problema real foi que o noso alcalde nunca lle quiso parar os pés. Bueno, remate dese debate procedeuse a votación na que, como xa era previsible, se iba adiante a moción de censura con 7 votos a favor e 6 en contra. Tras tomar posesión como novo alcalde, Francisco Calo comprometeuse a traballar pola prosperidade de Outes baixo os principios, dixo, de transparencia e diálogo co resto de forzas. As primeiras palabras de Francisco Calo tras converterse en novo alcalde de Outes foron de recoñecemento ao alcalde Saínte, o que tendeu a man para colaborar en aras dunha transición cordial. Non quero comenzar a miña intervención sen ter un recoñecemento ao alcalde que me ven de preceder no cargo. O feito de que sexamos críticos coa súa xestión non me impide afirmar que, como alcalde de Outes que foi, sempre será merecedor dun particular respeto nesta casa. E digo máis, prestarei especial atención aos seus argumentos, maila que entenderá que o novo equipo conta ca legitimidade dunha maioría de veciños e veciñas para enfocar doutro xeito a solución dos problemas. Hoxe é un día de gran importancia para o noso municipio e para todos os que formamos parte do mesmo. Con humildade, con responsabilidade e unha profunda gratitude, asumo a honra de representar o noso concello como seu novo alcalde. Calo asume a alcaldía co reto de dinamizar o concello, atraendo novos investimentos e mellorando os servizos públicos. Obter máis recursos será un dos obxectivos do meu mandato. O noso concello ten un enorme potencial e é o noso deber convertelo nunha realidade palpable para todos. Por iso comprométome a encabezar un goberno basado na transparencia, na participación cidadá e na eficiencia da xestión. Os nosos esforzos centraránse en fortalecer os servizos públicos, promover o desenvolvemento económico, garantir o benestar social e fomentar un crecemento sostible que respete a nosa contorna. Referiuse tamén á vontade de transparencia, traballo e dedicación, poñéndose a disposición da veciñanza. Máis fondos para o plan extra da Deputación de Pontevedra. O Goberno provincial ampliará o orzamento ata os 38 millóns de euros. Unha modificación de crédito permitirá incorporar 2,8 millóns máis. Deste xeito, poderán financiarse os 59 proxectos presentados polos concellos pontevedreses. Segundo os cálculos do presidente Luís López, suporá a mobilización de 60 millóns de euros. A Deputación de Pontevedra amplía os fondos do seu plan extra, unha modificación de crédito que permitirá incrementar o orzamento inicial en 2,8 millóns de euros, pasando dos 35 aos 38 millóns. Isto vai a permitir que todos os proxectos sexan aprobados. Non quedará ningún concello fora. Dos 59 concellos de menos de 50.000 habitantes que presentaron proxectos van a ser aprobados todos. O plan extra ten como obxectivo apoiar os concellos para asumir investimentos estratégicos como novas infraestruturas, mellora de equipamentos, intervencións en espazos urbanos ou naturais ou a adquisición dos elementos necesarios para a recollida separada de biorresiduos de orixe doméstica. A excepcional calidade dos mesmos entendemos que tiñan que ter unha oportunidade. Por qué? Porque os concellos
tomaron o Plan Provincia Extraordinario, o Plan Extra, como que é. Isto é unha oportunidade sen precedentes para transformar os concellos pequenos e medianos con actuacións en humanizacións ou infraestructuras chamadas a poñer un punto de inflexión no concello, pero tamén na provincia. Dende a Deputación apuntan tamén que os 38 millóns de euros do Plan Extra sumados ao cofinanciamento que teñen que achegar os concellos permitirán a mobilización de ata 60 millóns de euros en actuacións. Nos convirta no goberno máis municipalista da historia da Diputación. Aquí miramos por todos os concellos, independentemente do lugar, do tamaño e da cor política. Esta modificación de crédito aprobarase nun pleno extraordinario pendente aínda de data. Ademais, este venres celebrarase un pleno ordinario no que a Corporación dará luz verde á prórroga do Plan de Investimentos PON 2030. O prazo remataba o 30 de abril e ampliarase por un ano ata o 31 de marzo de 2026. E o Concello de Pontevedra defende o funcionamento do seu transporte a demanda. Segundo o concelleiro de Mobilidade, o coche de punto está a cumprir coas previsións do goberno local. Deste xeito, César Mosquera sai ao paso das acusacións feitas onte polo líder do Partido Popular en Pontevedra. Recordemos que, segundo os cálculos de Rafa Domínguez, tendo en conta que se reservan 300.000 euros no orzamento para este 2025 para cubrir este servizo, se o coche de punta acadara as 3.000 viaxes ao ano, tería un custo de 100 euros por desprazamento para as arcas municipais. Mosquera asegurou que dende un principio se explicara que o custo de cada viaxe do transporte a demanda sería igual a un desprazamento en taxi. A diferenza é que o Concello subvenciona unha parte deste prezo, de xeito que o usuario paga 2,15 euros por viaxe. E apuntou que a día de hoxe as viaxes realizadas tiveron un custo medio de 10,77 euros cada unha. Outubro, novembro, decembro e xaneiro, pois se ten gastado 7.588,67 euros por 698 viaxes, o cual dá un custe por viaxe de 10,87 euros. Se fixe unha previsión no orzamento de 230.000 euros para o ano que ven, ou para este exercicio, que evidentemente tal como vai non se van a gastar, pero é unha previsión. Se hai moitos viaxes, pois gastarase máis, e se hai menos, pois gastarase menos. E o PP de Boiro anuncia o seu voto favorable á aprobación da modificación da relación de postos de traballo tras o acordo do Concello cos traballadores. Unha vez ratificado polas partes, o documento deberá ir a pleno para a súa aprobación definitiva. Como se decía antiguamente a los niños, a las madres, le decían, son lentejas, o las comes o las dejas. Así valora o Partido Popular o acordo entre o Comité de Empresa que representa os traballadores municipais e o Concello para a modificación da relación de postos de traballo despois de meses de negociación e que será levado próximamente a pleno para a súa aprobación. Aínda así anuncia o seu voto favorable. El equipo de gobierno socialista encargó a una empresa privada la elaboración de esa RPT y al final la negociación se limitó a decir esto es lo que hay, o lo tomáis o lo dejáis. O que sí quere saber o Partido Popular é que se ese incremento salarial aprobado en preto de 1 millón de euros no seu total vai a empezar a cobrarse xa ao longo da presente anualidade, algo que tanto os propios traballadores como os grupos da oposición descoñecen nestes momentos. Hay una cosa muy importante que el Comité de Empresa le ha solicitado al señor alcalde, que es saber si esta RPT, ese incremento salarial, esas lentejas, las van a cobrar íntegramente este año, como así ha solicitado el Comité de Empresa, como así lo refleja el acuerdo alcanzado en la Asamblea de los Trabajadores, o el capricho del equipo de gobierno, el capricho de alcaldía será pagárselo en varias anualidades. A día de hoy, ni el Comité de Empresa, ni lógicamente la oposición, tenemos conocimiento de esa situación. Por outra banda, os populares criticaron tamén as trabas postas dende a administración local para poder ter acceso a este expediente. Esta es la contestación para que la oposición, en este caso el Partido Popular, pueda ver lo que se le ha planteado a los trabajadores y qué es lo que han votado y qué es lo que dice esa RPT, por la cual se ha pagado con un contrato
adjudicado a dedo. Contrato digital, básicamente, ¿no? Y dice... e al final lo dice, poderá consultalo o vindeiro luns 26 de maio de 2025. Largo me lo fía el señor alcalde si tienen que estar esperando los trabajadores hasta el 26 de mayo para que se apruebe la RPT. Cambados quere darlle visibilidade ás enfermidades raras. Teñen preparados distintos actos para este mesmo venres. Coñecemos a programación logo da publicidade. Pois aquí continuamos nas novas en Canal Rías Baixas. Luz verde o proxecto de trazado da primeira fase de conversión do corredor Brión-Noia en autovía. O Consello da Xunta aprobou esta actuación que suporá un investimento de 29 millóns de euros. O proxecto nesta fase executarase nun treito de preto de 10 km de percorrido con inicio no final da autovía AG56 Santiago-Brión e o remate no treito Martelo-Noia. Segundo explican dende a Xunta, as previsións pasan por adxudicar as obras antes de que remate este ano para que poidan comezar no 2026. A aprobación definitiva comporta tamén a declaración de utilidade pública pola que se dispón a urxente ocupación dos terreos necesarios para executar esta intervención. O proxecto de desdobramento para a autovía realizarase cara ao lado esquerdo da actual, polo que se manterá a estructura actual ao situarse no lado contrario do carril lento, o que favorecerá que se poida manter a funcionalidade desta estrada durante as obras. O prazo de execución dos traballos será de ano e medio aproximadamente. E a nave que ata aí ben pouco ocupou o Ximnasio Budo na rúa Estación de Pontevedra non poderá coller ningunha outra actividade. Así o apuntou hoxe o Concello. Despois de recibir unha consulta sobre o edificio, o arquitecto xefe explica que o actual ordenamento urbanístico non permite que poida coller ningún uso comercial. A edificación atópase en solo urbano de zona residencial intensiva, polo que non se podería desenvolver como ximnasio nin como outro uso. A única opción pasa por demoler a nave e construir un edificio de vivendas que inclúa un baixo comercial. Cabe sinalar tamén que o inmoble está afectado por un vial trazado no Pexón de Pontevedra e polos cauces de augas de Galicia do río dos Gafos que percorre pola parte traseira da nave. A nova construción tería que ter en conta estas cuestións no seu plantexamento. O Ximnasio Budo pechou as portas en xuño de 2023 despois de 32 anos de actividade. No caso de que se fagase o derrube dese edificio, no baixo comercial poden desenvolverse as actividades que se queira. Ben de ximnasio, vendo que sexa. Polo tanto, para poder desenvolverse algún tipo de actividade nesa edificación, primeiro habería que derrubala e construir un novo edificio que neste caso, sendo residencial intensivo, no Rueiro 192, sería un baixo, máis 4 alturas, máis baixo cuberta. Máis asuntos en Cambados. Este venres darase visibilidade ás enfermidades raras. Por iniciativa de Galiciame, coa colaboración do Concello, organizarase un acto para conmemorar o Día Mundial das Enfermidades Raras. Ás 12 do mediodía pintarase un mural deseñado para a ocasión co obxectivo de poñer o foco sobre estas patoloxías e achegalas á sociedade. Este venres é 28 de febreiro, unha data na que se celebra o Día Mundial das Enfermidades Raras. En Cambados, Galiciame e o Concello encargaránse de que non pase de longo. A min parecíame que era mellor acercar a enfermedade rara á calle, que era mellor que a xente tuvera consciencia do que pode implicar ter unha enfermedade rara. Na Praza do Concello instalarase este mural deseñado para a ocasión polo artista cambadés Moncho Pazos, que procura dar visibilidade a estas patoloxías. Cando me dixo sobre as enfermedades raras xa vin que era unha cousa un pouco seria, e cando me dixo que era con nenos, con cativos, entonces dixo, bueno, pois vou facer unha cousa máis infantil. E foi o que empecé a informarme, a ler un pouco, e vin que todas tiñan nesos en común como mascotas, como símbolos, e entonces fuimos metendo aí para que cando os rapaces pregunten
tamén indicarlle un pouco que son cada cousa. No marco da actividade A rapazada cambadesa axudará a Merche a encher de cor este mural, unha acción que parece sinxela pero que está cargada de simbolismo. Parece unha tontería pintar un mural, pero date vos de conta que pola miña patoloxía pintar para min é un mundo, porque necesito a alguén que me colla as mans, que me axude a dar os trazos, por eso me parecía tan importante. A iniciativa partiu de Galiciame, pero o colectivo atopou no Concello toda a colaboración para facer de altofalante das reivindicacións dos pacientes que padecen estas enfermidades raras. Pois sempre que poidamos nós, desde a nosa administración, sendo conscientes do noso tamaño, poidamos servir de altavoz, poñer sobre a mesa o debate das necesidades que teñen os pacientes, os doentes de enfermidades raras, pois aquí estaremos, non? Considérase que unha enfermidade é rara cando a súa prevalencia é inferior a 5 casos por cada 10.000 persoas. Na actualidade hai ao redor de 7.000 destas patoloxías identificadas. Seguimos encambados porque a programación deste Concello polo 8M vai xirar arredor da educación e igualdade e das mulleres do mar. Esta mañá presentáronse as actividades deste 2025. No relacionado co ensino, a proposta vai na liña das actividades impulsadas xa no 25N. Desta volta, a campaña leva por nome Dieta e Tox para poñer o foco en que os ciúmes e o control non son amor. A campaña inclúe uns cuestionarios que se van repartir entre a rapazada de secundaria do municipio para que reparen nos tipos de relacións que teñen, coa intención de que asista tamén todo o alumnado. A concentración e a lectura do manifesto polo Día da Muller vaise adiantar o venres 7. A outra pata da programación xira arredor das mulleres do mar. Esas mulleres que tuveron a gran capacidade de organizarse nunha asociación e, por si fora pouco, pois tenen esa solvencia e independencia económica gracias ao seu traballo. É por iso que reciben esta homenaxe dende a Concellería de Igualdade, é por iso que se lle encargou a Iria a lámina, pois, o cartaz deste ano, e é por iso que tamén se está a elaborar un contiño que se distribuirá tamén entre os centros de primaria, para todo o alumnado de primaria, un contiño dedicado a elas. Para este contiño, pois, botei man de unha compañeira e amiga que se chama María José Cacabelos, expresidenta da Asociación de Mariscadoras e presidenta a día de hoxe de Guimatur. O Concello de Pontevedra mudará o sistema de visitas ao Centro de Interpretación das Torres Arcebispais. O Goberno local recoñece que o coñecido como cita non acaba de consolidarse como un lugar de interese para a veciñanza pontevedresa. De aí que estude un modelo de visitas guiadas que permitan, segundo aseguran, mellorar a experiencia. Vamos a intentar abrir a demanda, é dicir, o cita terá uns días de visita que se visitará a demanda das persoas que o utilicen. Eso nos vai permitir que as visitas sexan sempre guiadas e que se poda explicar mellor o contexto no que o cita está funcionando e, polo tanto, que as veciñas e veciños que o visiten pois teñan máis entendan con máis profundidade que o que ali hai. Ademais, probablemente vamos a intentar acompañar iso dunha campaña de difusión entre centros de ensino, colectivos sociais, etc. No 2024, o cita recibiu máis de 3.300 visitas nos 10 meses nos que estivo aberto, dende marzo a xaneiro. Son datos que melloran os de 2022, cando se rexistraron 2.200 visitantes ao longo de todo o ano. Estas cifras deixan unha media de 14 visitas ao día, que se incrementan ata as 16 nos meses nos que hai máis turistas na cidade, xuño, xullo, agosto e setembro. De aí que o goberno local queira fomentar o interese polo cita entre os propios veciños da cidade.
cidade. Así todo, o novo réxime de visitas implantarase despois da reapertura do centro. A partir deste venres, pechará durante varias semanas para facer tarefas de mantemento do equipo de climatización e ventilación. Non en van, Gómez recordou que o cita é un foxo rodeado de granito o que incrementa os niveis de garradón nas instalacións e fai fundamental que a ventilación funcione correctamente. Iso sí, matizou que o que preocupa é o benestar dos traballadores, xa que en ningún caso esta exposición pode ser prexudicial para os visitantes. E o Concello de Rianxo informa dunha actuación que permitirá rehabilitar e renovar as instalacións actuais do Museo do Mar. O proxecto conta cun investimento de 250.000 euros. Forma parte da execución do Plan de Sostibilidade Turística da Mancomunidade Barbanza-Arousa no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia financiado pola Unión Europea. Dende o Concello destacaron a importancia destas obras que se levarán a cabo en breve ao tratarse dun espazo destacado na oferta turística non só a nivel local, senón que tamén comarcal, que recibe cada ano a centos de visitantes e no que non se volveu a intervir dende a súa apertura hai xa máis de 20 anos. E antes de marchar, saiban que o Concello de Lousame abre as inscricións para participar no seu Festival de Entroido que vai ter lugar este domingo, día 2 de marzo, entre as 5 e as 7 da tarde no Polideportivo Municipal Pilar Barreiro Senra. Ese día haberá obradoiros de Entroido, xogos variados e hinchables para os máis pequenos, así como degustación gratuita de orellas, filloas e chocolate con churros para a cativada. Ademais, toda a rapazada que veña disfrazada recibirá unhas lambonadas de agasallo. Como ven sendo habitual, o Concello non celebrará concurso de disfraces que será sustituído por un divertido desfile. A participación nesta actividade vai ser de balde, aínda que por motivos de logística será preciso anotarse antes da súa celebración a través da web bandoticket.com. O sábado 1 de marzo celebrarse tamén un concerto de Entroido na Casa de Cultura organizado pola Asociación Cultural Prudencio Romo, a Escola Municipal de Música de Lousame e o Concello. A actuación terá lugar a partir das 6 da tarde. Pois así, con propostas de Entroido desta volta en Lousame, marchamos. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Agora mesmiño comeza aquí en Canal Rías Baixas o programa Falemos.